O edificio non conta con licencia de primeira ocupación, porque foi construído antes da entrada en vigor da ordenanza no Concello no ano 2004. Pero o segundo edil de urbanismo, Román Rodríguez, si goza dos permisos requeridos. Agora o Concello deberá elaborar un informe e notificarlle ao xulgado que está todo correcto. Do contrario, obrigaráselle ao promotor a repoñer a legalidade. Ao parecer, o denunciante non vive no inmoble que está habitado por outra familia.